que a min me convén, non é máis que o teu interese. Recortas mias mans, recortas meus pés, non me quitarás a palabra. Ola, somos Caxade e foi un placer vir hoxe aquí con esta auga a xusta e a necesaria que fai para falta para facer un bo queixo, vir aquí á Festa do Queixo, o 40 aniversario desta festa mítica, e para nós é un placer estar aquí acompañados de grupos tan míticos tamén como Ruxe Ruxe, e por iso adoramos esta festa. Obrigado.